Imos coa información deportiva. Noia prepárase para acoller un dos partidos máis importantes da súa historia. Mañá, ás 12, Noia e Estradense danse cita no Julio Mato Matito para disputar a ida das semifinais da fase de ascenso á Segunda Real Federación. Quedan pouco máis de 12 horas para que o Club de Fútbol Noia e o Club Deportivo Estradense se vexan as caras nun encontro histórico no Julio Mato. O quinto posto dos noieses na Liga deulles acceso a unha fase de ascenso na que se medirán primeiramente nas semifinais galegas os segundos clasificados. O Noia chega nun momento de forma inmellorable a un dos encontros máis exixentes do ano. Ahora mismo, por suerte, enganchamos unha boa racha de resultados ao longo das últimas 5 xornadas, que foi o que nos permiteu dar este último arreón e poder estar e clasificarnos para este playoff histórico, e estar nunhas condicións inmellorables para poder afrontar un partido que vai ser unha eliminatoria que vai ser moi disputada contra un equipo moi importante que tiña como obxectivo xa non só intentar entrar no playoff de ascenso á segunda ref, sino poder acadar o ascenso de forma directa. Ao final non tuveron esa fortuna que o conseguiu a Unión Deportiva Ourense, pero o Club Deportivo Estradense ao final quedou segundo clasificado e vai nos facer sufrir e vai nos facer disfrutar no campo, porque os aficionados de fútbol vai ser un partido moi vistoso, pero bueno, creo que tanto o corpo técnico como os xogadores están preparados e dispoñibles para facernos disfrutar e darnos algunha alegría. Unha fase de ascenso que a principio de temporada nin sequera se contemplaba. Directiva e corpo técnico marcaron a permanencia como obxectivo prioritario ao comezo do ano. Unha vez acadados os 45 puntos da salvación virtual, Iván Carril e os seus pupilos foron os artífices dunha xesta histórica en Noia. Cando inicia esa temporada pasa ao planteamento do plantel para intentar conseguir a permanencia o antes posible e quedar un poquinho tranquilo ao longo da tempada, non? E que é un pouco o que falamos con Iván e o que Iván lle transmite aos xogadores e é un pouco o que os xogadores están transmitindo nestes intres, non? Pero, bueno, cando xa fai unhas xornadas fomos quenda a cadar os 45 puntos, que matemáticamente non nos daba esa permanencia, pero vendo un poquinho os resultados e a competitividade que había nos postos de abaixo, sempre a expensas dun posible arrastro, como ao final aconteceu por desgraciado descenso dun equipón como é a Sociedade Deportiva Compostela, que supón un descenso máis, pois sempre se quedaban esas dudas, pero no momento que chegamos aos 45 puntos, foi unha liberación e o corpo técnico simplemente motivou aos xogadores para seguir xogando, seguir disfrutando. Afirma José Luis Botana que levaron e levarán o nome de Noia alá por onde pasen. Pois podemos levar o nome de Noia a metas que históricamente non fomos quen, non? Ao final vamos xogar un playoff de ascenso depois de fazer unha temporada na cal na terceira división fixemos 55 puntos, que é un logro moi importante, acadando unha permanencia moi pelexada e que nos anos anteriores non fomos quen despois de 40 anos sin poder disfrutar desta categoría, e ainda por riba, este ano temos a suerte de poder disfrutar dun playoff de ascenso a unha segunda ref, que para nós sempre quedou como un soño, como unha ilusión e como algo inalcanzable, que nunca se podría dar esa posibilidade, non? Somos unha vila pequena, somos unha vila humilde pero traballadora, e creo que nas directivas dos clubes deportivos de Noia dase reseña deso, non? O Julio Mato Matito acollerá mañá un encontro histórico nos case 100 anos de vida do Noia. Sen querer adiantarse aos feitos, o alcalde Santiago Freire aventurouse a asegurar que volverá a haber rolda de prensa antes da final autonómica. Apuntou ademais que dende o Concello se darán todas as facilidades posibles en caso de ascenso. Estamos convencidos de que en breve poderemos ter unha segunda rolda de prensa para facer a presentación desa seguinte eliminatoria. O presidente decía que, claro, é unha responsabilidade tamén para o Concello se se produce ese ascenso. Eu quero trasladarlle que hoxe por hoxe, o importante é conquerir ese éxito deportivo, se así é, xa habilitaremos os medios e os recursos para que poidan facer unha tempada magnífica e que podan seguir con ese éxito deportivo e, por tanto, para non, digamos, adiantarnos o que vai a pasar, o que si decimos é que mañán debe estar todo o público aficionado, non só da localidade de Noia, sino da contorna,